son igual, non teño nada que perder, tampouco nada que ganar, todos os días son igual, non me quero ni levantar, desa mierda xa me cansé, todos os días son igual, non teño nada que perder, tampouco nada que ganar, todos os días son igual, son igual. Benvidas a todo o mundo unha semana máis ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Pois unha semana máis, aquí estamos, o derbi en Pasarón, o derbi na provincia de Pontevedra, empate, tablas para ambos equipos. E aquí estamos, boas noites, Milito, unha semana máis, que tal? Boas noites, Darío, boas noites a todo o mundo, boas noites aí aos espectadores. Bueno, disculpas aí un pouco para a tardanza, pero bueno, xa estamos aquí. Outra semana máis. Bueno, sí, un partido de empate, un partido que bueno, que ten bastante que analizar, penso eu, e que bueno, creo que ao final, pois, se facemos un cómputo global, pois, creo que é un empate xusto. Dos que che gustan a ti? No, a mí non moito. A mí non moito. Pero eso que acertei a porra, ao parecer, teño xa levo aí unhas cañas na cadena SER. Algún titular do que foi o partido do sábado? Empate xusto. Vale. Carlos, boas noites, como estamos? Boas noites, Darío, boas noites, Milito. O derbi do Paraño, non? Ou como chamaríamos este derbi? Sí, derbi do Paraño pareceme unha boa simbología. Sí, pois ese vai ser o meu titular, empate no derbi do Paraño, nun partido que penso que no que, como asereiros do Club Deportivo Arenteiro, penso que podemos estar contentos co visto ante un rival que viña nunha moi boa xera de resultados. O Arenteiro pois foi capaz de sacar o primeiro puntiño de 2026, deste ano natural, e bueno, un resultado que facía falta a estas alturas da película. Sí, e ben como contas, o Arenteiro necesitaba, aparte do punto dos resultados, un pouco a sensación, non? Que parecía que cada vez se iban empeorando e que con este partido pois que a xente volve a estar un pouquichiño máis enganchada, non? A xente parece que quedou contenta despois da actuación do equipo en Pasarón. Sí, bueno, a verdade é que creo que as sensacións volven ser outra vez boas. Creo que en todos os partidos este Arenteiro de Jorge Cuesta está competindo, que é o máis importante e, sobre todo, cos factores tanto externos e como os condicionantes do propio encontro, onde, aparte, pois enterámonos pouquiño antes do partido que Ferreiro pois non ia ser da partida. Correcto. Non sei se queredes dar paso directamente xa a cortiña de análisis e arrancamos con ese resumen, que che parece, Melito, xa falando deso. Sí, podes dar para adiante. Vamos alá, entonces, con ese Pontevedra 1, Club Deportivo Arenteiro 1. Pois vamos alá entonces con ese empate. Milito, que pasou o sábado en Pasarón? Ti que estiveches por ali e ben o biches de sí, ali aproveitamos a ir a Pontevedra, segundo desplazamento máis cercano de toda a tempada, non?
en un campo que non visitábamos dende a tempada, se non recordo mal, 21-22, despois dese primeiro ano en segunda red, ainda me acordo dese 2-2, onde o Arenteiro se adiantaba por 0-2 con goles de Adri Castro e Renan Zanelli, e acórdome dese bombardeo que nos fixeron nos últimos 25 minutos que non nos remontaron o partido de milagro. E voltábamos a Pasarón, voltaba tamén Jordan, que non sei se está de acordo comigo, xa fora do gol, vese un Jordan un poquinho máis enchufado, un poquinho máis alegre, a verdad que o vin. E despois tamén, pois, como tiñamos a baixa de Ferreiro, todo polo doble lateral, Jorge Cuesta aí con Yacer e Diego Moreno un poquinho por diante, pero bueno, ainda que o Arenteiro creo que saliu moi ben, pois rápido pois tuvo que trocar un pouco ese plan de partido, precisamente por ese golpe de Yacer na cabeza, que dende aquí lle mandamos moitos saúdos, que tuvo que pasar a noite do sábado e domingo en Pontevedra en observación, e que, bueno, esperemos que ao final quede en nada e que podamos contar con el o máis pronto posible. Pero creo que vimos un Arenteiro moi bon na primeira parte, levando o tempo do partido, por momentos presionando moi alto o Pontevedra, un ritmo de partido que creo que lle conviña moito, onde intentaba facerse coa posesión e co control do partido a través do balón, que chegaba a área rival sen moito perigo, pero ata o minuto 20 de partido, que creo que ten esa opción Mingo bastante clara de marcar, penso que el pensa o coide que está máis presionado do que estaba, porque estaba bastante solo, e intentou ese recurso de calcaño que non lle saiu. Creo que esa foi o primeiro toque de atención do Arenteiro, e despois na xogada onde ao mellor menos agardabas que o Arenteiro pudera facer o gol, chegou ese gol, non? Un pouco quizáis molestado por ese sol ao cancelbeiro do Pontevedra, Raúl Marqueta, e un pouco tamén ao mellor non haber salir, creo que non ao mellor a Barreira non está nas millores condicións ou bueno, non sei moi ben como pasa ese balón e si que reacciona tarde Marqueta e entra ese 0-1. Creo que será o mellor momento do Arenteiro e sorprendentemente, ainda que sí que é certo que o Pontevedra botouse un pouco máis adiante, o Arenteiro creo que lle temou bastante perdón, máis presión, o Q, non, atrás. É dicir, creo que non estivo suficientemente expeditivo, creo que se liou xa en algunha xogada previa ao gol, pois tivo algunha indecisión dentro da área que incluso nos puxo un no na garganta e bueno, creo que aí non estivo ben o cuadro de Jorge Cuesta, non supo administrar esa vantaxe hasta a final final da primeira parte, hacia o descanso, en esas dúas xogadas seguidas, sobre todo nesa segunda, pois chega o gol de Víctor Emil para empatar, e baste un pouco ca sensación de que sen facer gran cousa a Pontevedra, pois empata o partido, non? Que se chegas 0-1 ao descanso, habría que ver como lle sentaría a segunda parte ao Pontevedra. Ainda así, creo que o Arenteiro sale ben na segunda parte outra vez, pero sí que é certo que co paso dos minutos o Arenteiro foi caendo un pouquiño, recordamos que ese primeiro toque obrigado creo que condiciona moito o resto do partido, porque o Arenteiro carecía de efectivos para facer trocos, creo que o segundo troco, se mal non me falla a memoria, é Alfa, dándolle entrada por Cuellar, tamén para reforzar ese doble lateral dereito, e creo que xa a partir dos últimos 10 minutos, ca salida de Abelenda non me sale o nome do último fichaxe, de Alberto Gil, non? Do Pontevedra, creo que aí o Pontevedra vaise con todo hacia arriba, con máis corazón que fútbol, e ainda así creo que o Arenteiro ten algunha saída contra bastante perigosa que non termina de executar ben, pero creo que nese momento podía caer o gol para que quede al lado, pero sí que é certo que o Arenteiro sí que sufriu un pouquiño neses últimos 10 minutos, 15 máis o desconto, onde o mellor sí que puido peligrar o resultado. A partir de aí as conclusións que saco son boas, pero sí que con ese asterisco non desa última xestión dos últimos 10 minutos da primeira parte. Non sei como ves ti, Carlos, se diches algunha cousiña máis que podíamos destacar. No, en líneas xerais de acordo contigo. A primeira parte, no seu global, de Club Deportivo Arenteiro, quitando, non vou dicir os últimos 10 minutos, quitando realmente ata que empatou o Pontevedra, que foron 3 ou 4 minutos. Daba a sensación, fixen o gesto de 2, e creo que incluso foron 3 disparos do Pontevedra,
que era un acoso e derribo, desde o gol de Jordan, ese gol que eu penso que, como puxen no famoso grupo de WhatsApp despois da falta do gol de Jordan, asistencia do Sol, cegando un pouco aí a Raúl Marqueta, que seguramente non está nas mellores condicións para tallar o esférico, dá a sensación de que o Pontevedra pois non iba a parar ata que marcase o gol, e así foi. Foron 3-4 minutos, de feito, como eu estaba vendo o partido non estaba en Pasarón, estaba vendo o partido pola tele con retraso, no grupo pois fixeronme spoiler do gol, non? E desde que vin que se marcou o gol ata que realmente ocurriu, houve 3 disparos do Pontevedra, entón dixen, bueno, pois eso daba a sensación de que ata que empatasen pois non iban a parar, e foi unha mágoa porque realmente así foi o final. Nada, outro gol antes do descanso que parece que está sendo un pouco o sino desta nosa temporada, cando nos conseguimos poñer por diante do marcador no primeiro tempo, e pois na segunda parte, pois no global penso que o Pontevedra mellor, si ben é certo que o Arenteiro realmente non sufriu moito, e despois pois ese, digamos, xogo de ese correcalles dos últimos 10 minutos do partido, non? Especialmente con Cuéllar, moi activo, como xa estuvo bastante activo a semana pasada contra o Club Deportivo Lugo. Pois a verdade é que tuvemos un par de oportunidades. Tamén recordo unha de Julen John agora, non? Que penso que a xogada foi invalidada por fora de xogo do vizcaíno, pero bueno, que en xeral o Arenteiro pois tamén tuvo as súas para irse cos 3 puntos de Pasarón, penso. Creo que o resultado final, o empate, pois foi o máis xusto para os dous equipos en base ao visto en Pasarón na tarde do sábado. Sí, é certo que non se está amedrentando o Arenteiro nestes campos que son presumiblemente complexos. Xa vimos que, bueno, aparte do que pasaron, outro día, pois o campo, o césped non estaba nas mellores condicións, que, bueno, tampouco está despiñado, non é excusa ni moito menos, pero, bueno, con isto que refírome un pouco a que vas ao Heliodoro, compites moi ben, vas ao campo do Castela, compites moi ben, vas a Pontevedra, e aparte de competir, tamén sacas un punto. Ao final está reforzando un pouco a moral do equipo. Isto que fai é seguir confiando no traballo de Jorge Cuesta. Creo que a día de hoxe non hai ninguén dentro dese plantel, e fora no que a afición e directiva, que se poida dubidar de que o cambio deu como auga de maio, non? E aparte que creo que é o indicado para se hai opcións de sair aí abaixo, creo que está a facer moi ben nese aspecto. Eu quero preguntarvos, porque isto independientemente de se queredes comentar algo do partido, pois seguimoslo comentando, evidentemente, pero preguntarlle a Darío, que empece un pouco a falar desto, xa que ainda non comentaste nada do punto en conto, porque non puide che ver o inteiro. Que che pareceron esas verbas de Jorge tras a rolda de prensa despois do partido, non? Que subíamos no bar e que tanto chamaron a atención nos medios. Bueno, digamos que dá lugar... Perdón, Darío, por contextualizar, xa que empezas a falar, se queres falar das verbas, porque o mellor algún ainda non sabe moi ben o que nos referimos. Sí, agora xa non me acordo exactamente a frase exacta, porque eu creo que dá lugar a moita interpretación. Entón, como era esa a frase? Este club, sí. O club está... O club non merece os xogadores que ten, ou algo así, dixo. Sí, que comentaba un pouco, non, que a nivel humano o clube non merecía o esforzo ou o compromiso dos xogadores cos que contaba, perdón. Sí, é unha frase curiosa porque, bueno, según con quen falaras, pois había xente que opinaba que bueno, podía ser un darbo claro a digamos, a alguén dentro do clube, entendemos que pode ser a directiva, a parte da dirección deportiva, ou non sei, entendemos que pode ser a parte da estrutura interna do club, porque evidentemente se colles a frase ao pé da letra, pois canto menos sona bastante feo, non? Porque, claro, se colles o titular, esa clickbait do bar da cantina de o clube está por debaixo digamos, dos xogadores, ou algo así, do esforzo dos xogadores, pois sona feo, pero eu creo que outra xente di que non simplemente foi unha expresión para decir que o clube está, digamos, por encima da categoría. Bueno, máis ben que a categoría está por encima do que o club, que está nunha categoría que non lle corresponde. Non sei. A verdad que eu sinceramente creo que sí que foi
un dardo, non? Porque non entendo que o diría de outra forma, se quero entender que foi a expresión esa de que o clube está nunha categoría que non lle corresponde. Pero, bueno, Carlos, antes de saber... tampouco, Sí, non sei, sí, sería sí, un pouco de ferro o asunto, tampouco, me parece. Carlos, antes de saber a túa opinión, un pouco por concretar, non? Porque a min pareceme moi importante cando fai esa pausa e dice dos xogadores e a nivel humano, é dicir, a min esa pausa pareceme moi chamativa, non? Que quere decir moito, non? Eu xa sei un pouco máis ou menos o que ti pensas, Carlos, eu gustaríame que deras a túa opinión aí a audiencia. Sí, pois eu son un pouco máis digamos, desa segunda corriente que dicía Darío. O millor aquí peco de ingenuidade ou peco de, digamos, non conocer a Cuesta ou peco de, digamos, pois chama o xe, pero penso que realmente o míster tira dun dos, bueno, digamos, dos clichés do fútbol, dunha desas frases manidas do estilo de, bueno, pois este fin de semana imos xogar contra un equipo moi físico ou, digamos, unha desas frases que se repiten prácticamente ata a saciedade. Penso que o que pretende facer é ensalzar digamos, o grupo de xogadores e poñer en valor o esforzo que fixeron na tarde do sábado. Tamén penso que unha das, digamos, razóns polas que penso que non hai dardo nin a directiva, nin a, digamos, dirección deportiva, nin a ningún estamento de Clube Deportivo Orenteiro, é porque penso, e isto tamén quero dicir que é a opinión personal miña, non é que teña información, non creo que haxa moita comunicación entre o grupo técnico e a dirección deportiva, digamos. Porque penso, ou entendo que a primeira hipótese, digamos, se se pensa que realmente hai dardo, pois pode que sexa hacia a dirección deportiva ou, digamos, hacia o estamento encargado da confección de plantilla, pero a verdade é que me dá a sensación de que non hai a comunicación suficiente ou a comunicación que debera haber como para facer este tipo de estamentos. Entón, por eso digo que penso que realmente cuesta, si lemos ao pé da letra dun xeito literal, pois obviamente hai ambigüidade, pode haber pé a mala interpretación, pero realmente penso que non hai mala intención no discurso do míster no postpartido. Bueno, a miña opinión vai evidentemente contraria a de Carlos, un pouco máis parecida a primeira vertiente que falaba Darío, non? Eu precisamente polo que comenta Carlos de que el intúe, non, de que hai pouca comunicación, eu podo vos decir que a comunicación é prácticamente nula, non existe, creo que hai bastante tensión entre ambas figuras. Creo que para min a clave é ese detalle, non? Cando fala de calidade humana, por así decirlo, creo que é para concretar cunha simple dirección. Eu estou de acordo que ademais aproveita para engrandecer a figura dos xogadores, que aí sí que estou de acordo contigo, pero creo que o dardo é inequívoco, vai nunha sola dirección. Evidentemente, ese dardo que vai hacia esa dirección creo que tamén pica máis alto, un pouco reforzado en quen defende esa dirección deportiva, creo que isto só pode ir a peor daqui a que acabe o mercado de fichaxes. E digo unha cousa, xa non penso que se xa tanto polo tema de se hai fichaxes, se hai baixas, se queda este ou se queda fulanito de outro, ou se non estou conforme con este, xa todo o tema de William de Camargo, que despois comentaremos máis na sección de novas, que hoxe temos algunha outra cousa que contar, bastante importantes. Penso xa que un pouco o ambiente, non? A disparidade xa de ideas creo que se mezclan nun malestar, non? E creo que non hai relación alguna pola información que teño, pola información que me chega, e penso que creo isto sí que é opinión, non é información, que cando acabe o mercado, cando se peche ou as primeiras jornadas de febreiro, creo que un dos dous non vai estar en Club Deportivo Arenteiro. Chámese Jorge Cuesta ou chámese Joan Farias. E é un pouco a miña opinión. Despois, do resto do partido, a min gustaríame preguntaros por algún xogador, Carlos. Quería che preguntar sobre todo por Jordan, non? Esa melloría. E como ves eu vim un pouco a cuellar un pouquiño
que volve a estar ese Cuéllar de que parece ser que incluso ten algunha molestia e así con algunha tira destas de musculares, parece que ten algún tipo de molestia que non está outra vez a 100% físicamente. Non sei se che dá esa mesma sensación. De feito, pasouseme, porque mencionabas o de Jordan tú no teu análise do partido, e quería destacar que sí que parece que nestes últimos partidos pois parece que estamos recuperando esa versión do xogador ourensán que realmente na primeira volta pois non pudemos disfrutar. Ben é certo que houve algúns partidos nos que estivo lesionado ou sancionado ou algo así, algo pasou. Sí, estuvo lesionado. Houve aí unha serie, un mes ou 3 partidos que non chegou a xogar, pero sí que é certo que se lle veía moi lento, se lle veía sufrindo moito, especialmente a nivel defensivo, e obviamente cando che costa volver moito hacia atrás, realmente non podes aportar a nivel ofensivo. Jordan, o ano pasado, especialmente na primeira volta, fai 2 anos tamén, era quizás un dos grandes baluartes do equipo a nivel ofensivo desde o lateral dereito, e este ano estábamos faltando eso. Por exemplo, agora vénseme a cabeza o partido que vin eu en directo en Tenerife, por exemplo, na primeira parte sufriu moito, e de feito penso que é nese partido no que se lle quita un cartón amarelo porque chega moi tarde, chega moi pasado nunha determinada acción, pero xa levaba toda a primeira parte pois prácticamente perseguindo sombras e correndo detrás e non chegando a tempo. E sí que parece pois que bueno, polo menos este mes pois estamos vendo unha versión distinta e o gol vai lle vir moi ben, especialmente a nivel moral, digamos, para que el, digamos, para que el se sinta máis cómodo. Estaba vendo agora a súa idade, 35 anos para Jordan Sánchez, a ver se realmente pois vemos, digamos, o oposto que vimos o ano pasado, o que levamos vendo estas 2 últimas temporadas, na que Jordan facía unha moi boa primeira volta, pero foi na segunda volta a temporada facíaselle un pouco larga, pois a ver si este ano pois é un pouco ao revés, é unha primeira volta na que o mellor pois seguramente pois non tuvo a sorte ou non tuvo a constancia ou a consistencia que necesitaba no primeiro tramo de competición, pois a ver si o vemos no segundo. E no tocante a Jaume Cuéllar, pois eu estou vendo nestes últimos partidos o que eu me esperaba un pouco de Cuéllar, que é, digamos, un xogador moi aguerrido, un xogador moi peleón. Vin vendo o programa da semana pasada, vos comentabades que parecía que estaba revolucionado demais, non? Contra o Clube Deportivo Lugo, contra o seu ex-equipo, que pode chegar a ser comprensible, digamos, cando un xogador se quere reivindicar. Penso que está aportando bastante desde ese lado dereito, e incluso no partido da semana pasada, pois nunha acción aí, penso, non recordo agora exactamente o minuto, cando lle forza o cartón amarelo a Thiago, pois podría haber sido o cartón vermello perfectamente, e iso pois seguramente houvese cambiado o devenir do partido, non? Entón, pois, Cuéllar, si realmente pois non ten o gol que eu lle presupoñía cando fichou por Clube Deportivo Arenteiro no mercado de inverno hai un ano, pois si pode aportar, digamos, neste tipo de accións, ben sendo desde a titularidade ou ben sendo como revulsivo, pois penso que é un perfil interesante e penso que o podemos aproveitar bastante. Estou bastante de acordo. Non sei como vesti este tema, Darío. No de Jordan concordo, creo que o parón veulle ben, lesionarase co Talavera, fóramos a Ponferrada a xogar a Alfa, logo expulsaran a Alfa, tuvo que forzar un pouco contra a Osasuna Promesas, lesionase os 10 minutos outra vez, que ten que xogar Diego Moreno nese lateral dereito, perdese Castilla, perdese outro día Lugo, que non, ainda que está no banco non xoga, e bueno, creo que ese parón seguramente fixo recuperarse da lesión e seguramente pois estar un pouquiño máis descansado e repoñendo a forzas. Non sei como ves ti o tema de Jordan. Facendo un pequeno inciso no tema de Jordan, o Arenteiro acaba de anunciar a primeira fichaxe do mercado de inverno, Chuca, como novo xogador do Arenteiro, fichaxe que adiantábamos esta mesma tarde. Correcto. Pois nada, xe íbamos a deixar para novas, pero contra programa nos aí no momento, ainda que xa comentamos facía unhas horas, pois eso, Víctor Chuca, novo xogador de Clube Deportivo Arenteiro, medio centro ofensivo de 28 anos, canteira de Vilarreal, onde chega a debutar, non? Na
na Campeonato Ligueiro, en Europa League, vaise o Elche, a segunda división, dai vaise, creo que xa directamente a Polonia, pasa uns anos, cunha cesión polo medio Racing de Ferrol, e nada, acaba estando o ano pasado en Unionistas, acaba a segunda volta, a tempada, de feito debuta nun Cultural 4, Unionistas 3, un partidazo, acórdome co Vila, mete gol, e bueno, a ver que tal rendemento pode dar este xogador, que sí que é certo que o ano pasado acababa bastante ben con Unionistas, pero este ano en Cartaxena creo que non sei se chegou a disputar 300 minutos, un xogador que vai moito cara adiante, non? Que é un centrocampista con perfil ofensivo e que quizás sexa unha peza ou un perfil que non tiñamos agora neste momento no equipo. Non sei que che parece a nova, Carlos. Pois unha incorporación que facía falta, realmente non conozco a este xogador ou non me, digamos, non estou familiarizado co seu xogo, pero en base ás baixas que de momento se deron e que comentaremos despois en novas, pois un perfil super necesario, non só para ter fondo de armario, pero senón para ter, digamos, unha certa competencia en según que postos, especialmente no centro do campo ca baixa de aguza, que comentaremos máis tarde. Realmente non conozco o perfil deste Chuca. Pode xogar de 8 como un xogador pois un pouco organizativo e tamén che pode xogar de 10, un xogador con bastante chegada. Bueno, supoño que o mellor incluso vendo neste Arenteiro, creo que incluso pode xogar o mellor por diante desa doble parexa Bastida Val, non? Bueno, novo fichaxe, un xogador que bueno, que é a primeira incorporación de inverno e que bueno, pues saltaba hoxe a tarde a nova e bueno, pues ahora faise oficial a noite, Darío. Entón, dirías que é un perfil, por exemplo, por comparar con alguén que tamén veu nun mercado de inverno hai un par de temporadas, un perfil Alex Cardero, digamos? Non ten tanta calidade, o meu modo de ver, pero bueno, sí que é un xogador que non sei se controla as faces de la nada de Unionistas, daste de conta do de Unionistas, un pouco, quizás, o mellor deste tipo de xogador. Xogador non é que teña un ritmo bestial, pero un xogador que lle gusta moito chegar cerca da área e que ten boas dotes organizativas. Pois aí Ahora está. sí, Darío, sigue aí en logo. Pois nada, seguimos tema Jordan, non? Sí, evidentemente creo que lle veu ben o parón porque non estaba conseguindo a súa mellor versión. De feito, creo que foron un par de meses do peor, que digamos, do peor momento de Jordan Club Deportivo Orenteiro, posiblemente. Que, bueno, despois dese parón parece que pouco a pouco volve a estar en forma. O gol do outro día seguro que lle dará moitísima confianza para volver a estar e para volver a dar o nivel que nos demostrou temporadas anteriores. Totalmente de acordo. Pois, non sei, bueno, antes de darlle as notas, que xa vamos a por elas, que se pareceu o reencontro, Carlos, non? Ese Víctor Emil, ese Tiago, máis tala salida en agosto. Emil está como un tiro, 2 semanas, 2 goles, unha asistencia, e xogando de extremo dereito, a verdade que moi ben o xogador de Vilalba. Sí, aparte gustoume eso de que celebrase o gol despois de marcar. Non me gusta eso de que un xogador pida perdón ao seu equipo despois de marcar. Digamos, tampouco tens que quitar a camiseta e encararte, digamos, ca túa antigua afición, pero solo se te chamas Romai podes facer algo así. A verdade que enturbiou o mellor momento que eu vin en vivo nun campo de fútbol, enturbiou con esa celebración. Pero sí, Emil, parece que despois ha sido uns anos complicados, non? Cando saliu do Club Deportivo Arenteiro, que creo que saliu dirección a Alicante, Hércules, despois justo repesca por Real Unión, pois nunca se afianzou na titularidade ningún dos dous equipos, polo menos de primeiras, e despois, pois eso, volve a Galicia e parece que
non, isto do fútbol que realmente non sempre é o xogador, pero tamén, digamos, é o ambiente no que recalas, é tamén digamos, o equipo, é tamén o cómodo que ti estés co entrenador ou co esquema táctico, pois alégrome polo Expreso de Villalba, que se mal non recordo, estuvo con nós hai un par de anos que o entrevistamos antes na previa contra un partido contra o Real Unión. Sí, de feito, cando veu a Espiñedo tamén nos atendeu co Real Unión de Irún. Bueno, pois parabéns para que ainda estuvo tamén, creo que Antonte, de cumpleanos, nada, aquí mandarlle moitas felicidades, non tantas polo gol, que nos fastidiou un pouco, pero gustanos ver que volve a sorrir co fútbol, non, é dicir, como que dixeches tú, en Hércules nin en Irún tivo a suficiente regularidade ou a suficiente confianza, ou como lle queiramos chamar, para destacar, e ahora parece que en Pontevedra pois volve topar o seu hábitat ou o seu estatus. Bueno, Darío, con todo isto creo que xa queda bastante ben resumido e falado do tema do partido de Pontevedra. Podemos ir xa cas notas, perdón. Sí, vamos alá. Entonces, arrancamos con... que pillo chuleta aquí rápidamente. Que empezabas ti, Milito? Eu, sí. Con Alvin, me parece que empezou eu, creo que lle din un 7, se non me equivoco, non? Espera aí anotado. Sí. Se mo confirmas, sí, un 7. Bueno, pois un 7 para Alvin. Creo que foi dos máis destacados o outro día. Creo que cando fala de Carlos deses 2-3 disparos antes do gol, creo que é bastante protagonista Alvin, fai unhas boas atalladas. Tamén na segunda metade está bastante atinado nun par de opcións do Pontevedra. Sí que é certo que na primeira delas deixa o rexeite moi preto para que Yelko casi consiga o gol, que creo que foi a ocasión máis clara do Pontevedra, pero en líneas xerais gustou outra vez o partido do Cancerbeiro, do Arenteiro, e non sei temporada. Vamos alá con Jordan. Por Jordan son eu e voulle dar un 7,5, non só polo gol, pero senón porque penso que fai un bo partido no lateral dereito e digamos, seguindo a xustificación que acabamos de facer. Así que, pois, o Gallá recuperemos a mellor versión do capitán do Club Deportivo Arenteiro. Correcto. Pues vamos alá con Luca Lor. Pois Luca Lor tamén lle dou eu a nota, e esta nota, pois, teño que admitir que lle din en base a nota que Milito lle dá a Eliseo despois. Así que voume adiantar aquí. Milito, doulle un 6 ao central almeriense, a Luca. Penso que pois realmente o Arenteiro non chegou a sufrir moito, quitando así un par de accións de Clube Deportivo, un par de accións do Pontevedra na segunda parte. Entón, pois non creo que haxa nin que dar un suficiente ou un suspenso, ninguna nota alta pos centrais, un partido no que realmente, pois, como se suele decir, non, cando eres defensa ou cando eres árbitro, digamos, o mellor é que non se fale de ti, eso significa que non a cagaches, pois penso, como si que pasou a semana pasada con Eliseo, por exemplo. Así que, pois, bo partido da liña defensiva do Arenteiro, un 6. Sí, seguimos, Darío. Eliseo. Pois sí, un 6 a Eliseo. Creo que houbera lle dado máis nota no caso de que o que dixemos, non tuvera o Arenteiro esa, a veces, certa inquietude defensiva, donde non foron eso, moi expeditivos a hora de sacar o balón, complicáronse bastante en certas xogadas, e creo que lles puido costar caro en algún momento. Fora deso, creo que o partido de ambos foi bastante correcto, como ben decía Carlos. Creo que Eliseo, pois, salvo a mancha do outro día contra o Club Deportivo Lugo, ten unha dinámica moi positiva, e creo que está bastante afianzada agora mesmo esa parexa de centrais. Así que, bueno, un 6 para Eliseo, e nada, a seguir así e mellorando. Exactamente, pois espera que che pincho a nota mentras tanto. Aí está, Eliseo 6. E imos entonces con Yacer, Carlos. Yacer, pois, sin calificar, non. Desafortunadamente, pois tuvo ese choque, penso que con Vítor Emil, non? O comezo do partido, prácticamente,
E, bueno, xa se viu, por exemplo, polo menos na retransmisión televisiva que Jaffer levou a pior parte do choque. Sorprendeume que de primeiras intentara continuar e despois xa dando a sensación de estar conmocionado, que me imagino que esa foi a razón pola que quedou en observación despois de noite nun hospital en Pontevedra, pois non pudo contribuir moito no partido do sábado, pero, bueno, afortunadamente parece que non foi a peor. Brais Val, Milito. Xenial. Se non me equivoco, creo que lle din un 5, non? O centrocampista do Arenteiro. 5,5. Pois sí que 5,5. Pois sí que non foi un partido onde creo que máis podería destacar as cualidades de Brais. Creo que sí que é certo que está bastante ben neses primeiros 25 ou 30 minutos como o resto do equipo, pero bueno, creo que non é un partido onde se pode valorar moito o mediocampismo, porque outro día sí que é certo que costaba moito pasar ese xogo polo medio do campo, e creo que foi máis directo Arenteiro, salindo moito polas bandas, pero bueno, creo que non é un partido nin para suspender nin para destacar cunha nota alta, non? Creo que un pouco collendo a frase de Carlos, cando non falan de ti, pois evidentemente polo menos mal non o fixeches, e creo que foi tamén o caso de Brais Val, e bueno, pois un 5,5 para ele, outro aprobado po centrocampista de Vigo. Cuellar, Carlos. No, Bastida, non? Bastida, sí, temos Bastida. Bastida. Perdón, Bastida, sí, correcto. Bastida é meu, pode ser? Sí, Para tiñes xa os dous pensei. centrocampistas. que se me colou. Sí, vale, perfecto. Bastida creo que lle din un pouco máis de nota, pode ser ou menos, un 5 ou... No, 5,5 tamén. 5. 5,5 tamén, pois... Exactamente, que saltara... Vamos a ver, era Brais Val un 5, Bastida 5,5, correcto. Xa me parecía a min. Pois é, un 5,5 a Bastida, un pouco millor quizás que Brais Val, pero sí que ás veces o millor un pouco impreciso na hora de algún control, de algún pase, non chegou tanto arriba como noutras ocasións, ese Bastida que non están acostumados a aparecer sempre ao borde da área en algunha acción, pero bueno, creo que volvo o mismo de Brais Val, creo que un partido discreto de ambos, sen ser malo, pero tampouco exceso. Ahora sí, vámonos con Cuellar. Pois Cuellar, como dixen antes, doulle un 6, un ben, un aprobado, con máis actitude con C que aptitude con P, digamos. Pero bueno, penso que esta é a liña para Jaume, especialmente ten pinta de que se é capaz de manter este nivel, pois que vai xogar moito nesta segunda volta e vai nos ter que dar bastante desde ese lado dereito do ataque do Clube Deportivo Arenteiro, entón pois un 6 para o boliviano. E o seguinte, que tamén son eu, Adilson Safrai, que, bueno, aquí pode que non sexa moi objetivo, porque é un xogador que desde que o vin esos 10-15 primeiros minutos no Heliodoro, pois a min enamoroume por completo, digo 10-15 minutos porque foi o que lle durou a gasolina ali en Tenerife. Afortunadamente, agora duralle un pouco máis. Para min foi o, digamos, xunto a Jordan o mellor do partido, por iso lle dou a mi irmá nota un 7,5 que non a dixen antes. Penso que nos aporta moita tranquilidade. En ataque penso que ten boa visión de xogo, penso que filtra bons pases, bascula bons pases hacia os lados, e a nivel defensivo pois ejerce esa primeira liña de presión que penso que nos dá bastante. Sorprendeume, non? Digamos, despois dese mes de decembro, non? No que xogou de titular prácticamente os 3-4 partidos, pois despois no Di Stéfano contra o Castilla e a semana pasada contra o Clube Deportivo Lugo pois non foi da partida, volveu a titularidade. Penso que na primeira parte pois o equipo notouno, e despois na segunda parte pois vino máis activo que outras tardes, así que un 7,5 para o bo de Safrai, para o xogador de Guinea-Bissau. Sí, gustoume moito a segunda parte que fai outro día, a verdade. Desafogando bastante o equipo, esa parte de transicións que levou dun lado a outro, xirando o xogo moi ben. Cal é o seguinte, Darío? Diego Moreno, pode ser? Diego Moreno, correcto. Teño eu, creo que lle din boa nota. Chívama porque non me lembro.
6,5. 6,5 vou de Diego Moreno, que bueno, que está sendo dos fixos, que está sendo dos que sempre destacan un puntiño máis, que chega adiante, que tanto atrás como no volante esquerdo está tendo unha proxección ofensiva bastante destacada. Moitas veces os seus compañeros búscano para esas chegadas que fai hacia a línea de fondo, está poñendo moi bons centros. Outro día, bueno, empeza arriba, pero por la lesión de Yacer ten que volver atrás. Bueno, creo que a verdade que está coaxando unha boísima tempada o lateral esquerdo do Arenteiro. Así que nada, 6,5 para ele. E Mingo. Vamos alá con Mingo, Carlos, correcto. Mingo, un 6, un ben. Como suele ser costumbre para o pobre Víctor Mingo, pois tocoulle pegarse, non? O bailar que a máis fea sempre, moi illado, pero bueno, isto non é novo para o aguerrido dianteiro verde. Tuvo esa acción que comentaba Milito no seu análisis, non? No que penso que se equivoca, penso que toma unha mala decisión, probablemente influenciado, digamos, porque non se espera ese balón aí e pensa que ten máis xogadores encima, seguramente podría tomar outra decisión, pero bueno, a collón visto, todos somos moi listos, digamos, e despois na segunda parte pois ten un disparo, non, ten unha acción, recordo, así, digamos, entrando polo flanco dereito, quedas pouco caudal ofensivo de Clube Deportivo Arenteiro. 8 goles, penso, na primeira volta, ou 9. Comezaba esta segunda volta, pois, sin gol, pero bueno, a ver si as matemáticas dan, non? E a ver si non sale neste mercado de inverno e consigue acabar a temporada con 15 de 6 goles, porque realmente nos vai facer falta un dianteiro que suba as cifras para salvar a categoría. Sí, é un pouco para apuntar ese comentario. Creo que incluso fai máis falta que alguén llevo este botando unha mão, non? Regularmente co tema do gol. Seguimos, Darío. Dani González. Ese meu, doulle moi boa nota, creo que un 7 lle din, me parece que o bo de Dani. Creo que fai moi bo partido, a verdade, creo que entra nun contexto complexo, non? Porque entras sen agardalo, non? Tens que te poñer a quecer en 2-3 minutos, entrar ao campo, co partido recén comezado, costa moito seguramente entrar no ritmo de partido, pero creo que fai moi ben. Sobre todo vai crecendo co paso dos minutos no encontro, vai tendo moito balón. Creo que na segunda parte é bastante importante, fai un par de incursións na área que levan bastante perigo. E vin destellos dese xogador que queremos que sexa, non? Ese Dani atrevido, ese Dani con desparpajo, ese Dani que quere ter o balón, e ese Dani que quere chegar arriba e marcar, non? Entonces, bueno, vaya que siga por esa línea, e sendo así, creo que nos vai dar bastantes cousas nesta segunda volta. Así que un 7 para o bo de Dani. Pois Julen John, Milito tamén. A Julen doi un 4. Creo que é o caso contrario a Dani. Creo que non aproveitou desta vez a súa ocasión. Creo que fai un par de accións bastante boas durante o partido nese flanco dereito, pero nunha clave que sí que é certo que a posteriori parece fora de xogo, non? Que levanta o Liniel, pero creo que esa ocasión hai que metela para dentro. Estes ou non estes un fora de xogo, eso creo que cousas como esas terminan de conectar un xogador, e penso que nin eso, creo que aí peselle un pouco falto de confianza que está, así que nada, un 4 para Julen John. Alfa Carlos. Alfa, pois, xogou os últimos 15 minutos, non? Entrou sustituindo a Jaume Cuéllar e a verdade, pois, eso, testimonial no partido, penso, doulle un 5, un suficiente, porque penso que tuvo, digamos, o suficiente tempo no campo como para valoralo, pero realmente ningunha acción que se me veña á cabeza, nin por bo, nin por malo para Mamadou Alfa. E o último, Nacho Ramón, que penso que foi o debut esta temporada, non? Ou, digamos, a volta tras a lesión. En Liga, sí, en Liga foi debut. En competición oficial, digamos. No, a competición oficial non, que xogara xogou en Copa Federación no verao, é certo.
É certo que eu, de feito, vira ao marcar un gol nos Carrís. Hostia, non o tiña nin Con, guardado o nombre de Nacho Ramón, así que imaginade. Sí, é o de sí, Borrigueiro, do dianteiro. sí, Pero pois bueno, eso, teño case porque borrei o de Dani Romero e xa está. saliu no desconto, pegou ali cun par de centrais do Pontevedra, que non sei por que se me quedou esa imaxe grabada, pero pouco máis, sin calificar Nacho Ramón, que non sei, a verdade, se lle buscará salida neste mercado de inverno ou se a marcha de Dani Romero pois cambia un pouco os cromos, non sei, supoño que falaremos deso novas. Sí. E pouco máis, podemos, se queres, falar eso. Bueno, perdón. Falta a valoración a Jorge Cuesta. Disculpen ustedes. Carlos, talle. Pois Cuesta, digamos, tendo en conta que é un partido complicado, polo que dixeches tú antes, pilloche o argumento de Dani González. Pasa unha cousa coa que obviamente un non conta, que é unha lesión e tens que facer un cambio, digamos, de esquema, un cambio táctico. Penso que ese cambio táctico non nos prexudica. Na primeira parte, pois, vemos os mellores minutos de Clube Deportivo Arenteiro. Despois, na segunda parte, pois, o mellor sí que tarda máis en facer algún cambio, non? Que realmente lle cambie un pouco a cara o partido, porque o Pontevedra sí que teña máis dominio territorial, se ben é certo que non o convertía en ocasións de moito perigo, polo menos. Pois sí, voulle dar un 6,5 a Jorge Cuesta. Sí, eu estaba aí entre o 6 e o 7 tamén, creo que igual non dá para chegar ao notable, por sobre todo, bueno, a ver, un pouco de circunstancias do que falamos, non? Creo que o equipo, pois, ao final, outro día carecía de bastantes homes, e sobre todo, o mellor os cambios axeitados, non? Para a situación de cada partido, non? Que o mellor, pois, tes algo no banquillo máis para meter, pero o mellor non é o que necesitas nese momento. Entonces creo que fai un bo plantexamento, creo que sale moi ben o equipo, creo que sabe rectificar cando fai falta, creo que o único pero é neses 10 minutos últimos de primeira parte que non hai ao mellor pois unha reacción que, bueno, seguramente sexa máis problema dos xogadores nese momento, non o sei, pero bueno, creo que é un partido para probalo bastante alto, pero sen chegar a notable, así que 6,5 como Carlos, creo que unha moi boa nota. Respecto, como din, pois eu non o vou usar, creo que a verdade é que as notas están bastante ben tiradas por a parte de Carlos, e creo que estou bastante de acordo en prácticamente todas. Sí, eu tamén. A verdade é que nestes partidos, digamos, no que o xogo pois é así un pouco máis bronco, non? Incluso, por exemplo, vendo despois o resumen corto que sube a Federación, pois creo que son 3 minutos e medio algo así, e a maior parte deses 3 minutos e medio son repetición das poucas accións que realmente se poden, digamos, nas que houve algo de perigo. Non foi un partido moi, digamos, atractivo nese aspecto, ou polo menos para ver pola televisión, como foi o meu caso. Obviamente, cando estás no campo, pois hai outro tipo de emoción e hai outro tipo, digamos, de intangibles que cambian un pouco a tua forma de ver o que ocorre, pero sí que teño que admitir que desde a televisión pois non foi o partido máis atractivo, e realmente pois quitando accións que a destacar ben por positivas ou por negativas, pois non hai moita varianza nas notas que se poidan dar neste tipo de situacións. Sí, por último, quero destacar a afición de Club Deportivo Arenteiro. Sí, é certo. Canto intues que foi o desplazamento, máis ou menos? Non quero decir cifras que non son, nin botarme un pisto, porque ademais, dende onde estaba eu, que era unha cabina que estaba a ras, non, de céspede, por así decirlo, non, na mesma entrada baixa de tribuna, claro, a min eu miraba hacia arriba e unha parte desa gradería onde estaba a xente do Arenteiro tapábame un poquinho, pero eu podo calcular que o millón entre, non sei, 100, 150 persoas tranquilamente podería haber, solo nesa zona, seguramente que o mellor polo resto do campo podería haber algunha máis, pero moi ben, bo desplazamento e a xente respondendo nestes momentos que non son tan bons en termos clasificatorios, e chapó por esa xente que sigue aí a carón do Arenteiro. Pois pasamos, se queredes, Pincho, se queredes a clasificación, que vos parece? Sí.
Se queres comentar ti que eu non vexo hoxe estou conectado dentro do móvil, non vexo a pantalliña e ahora pois non podo manexar para vela. Sí. Aí, aí. Dame un segundo. Dame un segundo que xa pincho. Sí, podemos decir que sigue líder o intratable, non? O Tenerife, que acaba de firmar a Gastón Vallés, dianteiro de Unionistas, é unha anécdota bastante curiosa que o Tenerife costou os mesmos calzos fichar a Gastón Vallés o Unionistas que xogar cas camisetas o outro día en Zamora. Non sei se vichen o tema que, bueno, 15.000, falouse bastante. no. 15.000 euros pagaron yo Zamora para poder que cambiaran eles de camiseta, porque só habían viaxado a Blanca pensando que sería a camiseta que tenían que utilizar. E, bueno, pois o parece ser que o árbitro decía que non valía esa camiseta para xogar ali e despois de carecer de outra, negociando, pois pagaronlle 15.000 euros o Zamora para que non tuveran que volver ou incluso perder os puntos. O mesma cantidad de diñeiro foi o que lles costou o novo dianteiro, Gastón Vallés, contra Unionistas. Claro. O sea que... El outro fútbol. El outro fútbol. Exactamente, curioso. Bueno, Darío, sigue, deixite aí que... É que, ainda que vexo moi pequeniña, ademais. Nada, Arenteiro 17º clasificado, 20 puntiños, está no corte do descenso a ese de Ponferradina con 23. Enfrentarémonos este sábado donde está octavo clasificado Racing Club de Ferrol, de novo derbi galego, 10 puntos de diferencia. Bueno, creo que un momento interesante para dar un golpe en riba da mesa, sacar esos 3 puntos da Malata e incluso, por que non, poder sair do descenso. Sí, eu penso que chegamos no mellor, o sea, non no mellor momento, perdón. Penso que chegamos no momento indicado para ir visitar a Malata, porque hai moito run na terra departamental e cambio de adestrador, non funcionou outro día en Ponferrada, a xente está dando brea de seguido. Esa denominación foi con segundas ou? Non foi con segundas, porque o dís. Para non lle pillo a ironía que lle puiden meter, que o mellor fixo sin querer. Terra departamental, referimos. No, departamentais, son departamentais, os de Ferrol de toda a vida. Vale, continúa con toda a mileta. No, nada, eso, que creo que é o mellor momento para visitar a Malata e poder conseguir unha victoria. Creo que ahora mesmo o Arenteiro se fai o seu partido coas boas sensacións que dá, ainda que bueno, pues somos o que somos, creo que podemos dar un susto na Malata. Penso que sí. Collendo esta comparación con pinzas, a ver si pasa o mismo que pasou no Toralín, digamos, non? A ver si pescamos en augas revoltas. Obviamente a Ponferradina naquela, digamos, hai un mes nunha situación máis dramática co Racing, pero bueno, un equipo que en teoría debería estar na zona alta, ben sexa por, digamos, músculo económico detrás ou por, digamos, historia do clube e tal. O Racing, pois tamén, comentaba con Milito antes do partido, sufrindo dentro da súa liga, digamos, non temos obxectivos e ambicións diferentes, pero penso que é un momento no que eles chegan moi necesitados de puntos, nos que van sentir seguramente a presión da Malata, e no que o Clube Deportivo Arenteiro, pois, despois dun comezo de ano un pouco dubitativo, especialmente con esa segunda parte contra o Castilla e o partido contra o Clube Deportivo Lugo, pues, a ver si podemos repetir o resultado do Toralín. Eu, de feito, na porra vou dicir un 3. Non sei se vamos facer a porra agora, pero xa vou dicir un 3. Abriches a veda totalmente. Eu penso que a clave do partido vai ser os primeiros 20 minutos, se non lle salen as cousas ao Ferrol, se non leva a voz cantante manda no partido, creo que o encontro pode ser complicar é moito. Eu vou dar a porra, vou ser un pouco máis precavido e conformome con outro empate a uns e vir facelo o seguinte viernes a Espiñedo. Pero bueno, cuidado co Arenteiro. Darío. 0-1. Aí estamos. Hai que confiar. Pois nada, queda dito. Playoffs siguen o Celta Bello Pontevedra como representantes galegos
E cuidado, que os equipos de abaixo empezan a gañar. Gañou o Cacereño esta semana, gañou Unionistas nun campo como é o Anxo Carro moi complexo, que non había gañado ninguén, gañou a Ponferradina, están gañando os equipos de abaixo, todos queren sair de aí, así que hai que sumarle 3. Sí. Pois vamos entonces, se queredes pechamos tema e abrimos as novas, que vos parece? Dalle. Por veña, vamos alá. Vamos entonces con esas novas semanais do Club Deportivo Arenteiro. Espera que bicho canción. Perdes o bus, escupiche unha baldosa. Eu tamén escupiría se me pisaran todo o día. E chegas tarde a clase e suspendes un examen. E podido a jueves e tes que salir. E que bonita está polas noites Compostela. Que bonita está todos vomitando nela. Que bonita está polas noites Compostela. Pois vamos alá con esas novas. Pleno mercado de fichaxes. Anunciamos aquí a Chuca novo xogador, a primeira fichaxe do Club Deportivo Arenteiro neste 2026. Podemos, non sei se tedes algunha información no forno que se poida comentar. Por aquí xa preguntan polo chat se hai algún rumor nas incorporacións. Como lle gusta a xente os rumores, é o que máis lle gusta. Eu penso que gustalle máis isto que o puramente deportivo, o que se ve no 105/68. Eu penso que esta semana hai como se suele decir, bueno, non se suele decir, non, pero hai moito que decir, moito que contar, moito do que falar. Non sei se para ben ou para mal, pero bastante movida a semana neses términos. Eu sei que antes de meternos no mercado de fichaxes teño unhas cantas cousas que comentarvos. Son cousas que a verdade que non son de agrado. Non sei por onde comenzar, teño aí unha serie de cousas, comenzando un pouco polo tema, por exemplo, Alfredo, o analista, non, que foi despediuse a semana pasada do Club Deportivo Arenteiro. Pois todo, bueno, toda a información que me chega é que o rapaz pois non foi despedido das millores maneiras, non? Parece ser un pouco obrigado, por así decirlo, non se lle tratou con respeto que ele cree que merecía, non? E que a verdade que parece ser que bueno, que as formas non foron boas. Intentaremos informarnos demais deste asunto, pero bueno, esa é unha das cousas. Logo tamén quería tocar o William de Camargo, o tema William de Camargo. É inexcusable, é dicir, cando penso que xa non teño máis que decir deste home, pois teño máis que comentar. Agora mesmo a situación con William de Camargo é de total rotura, non? Por parte do adestrador, por parte do resto de compañeiros. Xa comentábamos outro día que saliu do campo despois da explosión sen apenas pois falar con ninguén, nin agarrando os seus compañeiros. Bueno, tuvo a oportunidade despois de poder diante dos compañeiros no adestramento, sacado a parte por Jorge, ca oportunidade de pedir perdón, non o fixo, non sei os motivos, non sei por que non quixo pedir disculpas aos compañeiros, pero isto me parece que, bueno, deixa un pouco en evidencia o comunicado que sacou o día siguiente, ou os 2 días da expulsión, onde xa falamos de que había pedido disculpas á afición, pero entre comillas, non? Excusándose un pouco, pero, bueno, directamente os seus compañeiros pois non lle pediron perdón, o sea, non se lle pediu perdón pola súa parte. Bueno, sei de sobra que está na rampa de salida para poder abandonar o Club Deportivo Arenteiro. Tende a xente que cree que abandone, como é o adestrador, que con este adestrador, evidentemente, William non vai xogar máis. Isto podémoslo confirmar. Creo que a única maneira de que William pode xogar outra vez no Arenteiro é que Jorge Cuesta só teña de xogadores disponibles. Despois, comentar máis cousas que xa son un pouco temas xa máis institucionales, máis extradeportivos. Podemos confirmar a día de hoxe que o único fisioterapeuta que ten o Club Deportivo Arenteiro é Javi, ahora mismo, non hai clínica ninguna, os xogadores
non teñen un medio despois do adestramento para irse tratar por conta do Club Deportivo Alenteiro. Non sei que pasa con este tema, foise outro fisioterapeuta que había, o acordo ca clínica que empezou este ano en Ourense rachou, non sei que pasa con este tema. E outro tema é o tema do campo de fútbol, o estado do terreo. Tamén parece ser que non se está facendo mantenimiento. Supoño que por temas de relación contractual entre os que levan o campo e Club Deportivo Alenteiro, pero por todos he visto que o campo pois non está como ano pasado, non está levando ese mantenimento. Outro día piden de favor que se intenta arreglar o día antes de Lugo, faiselle un par de cousas, pero non se está facendo o mantenimento como é debido. Sei que me quedaba unha cousiña máis no tinteiro, pero ahora mismo teño por aquí, busco ahora que o teño anotado, e seguimos, porque me gustaría seguir co tema dos fichaxes. Bueno, que falando dos fichaxes, e este é outra das cousas, tema Aguza, tema Ochoa, evidentemente ambos xogadores piden sair, independentemente de que o mellor o Alenteiro pois contase ou non con Ochoa para esta segunda volta. Ochoa e Aguza ambos piden a salida, e no caso sobre todo da Aguza podo vos dicir que é un xogador que se vai marchar por súa propia voluntade e que vai perdoar o que queda de contrato ou que lle pertencía a clube, o sea, a pagar a Clube Deportivo Alenteiro a Aguza. E é un pouco que vos podo contar o malestar, xa o comentei creo que noutro momento, pero creo que o que é a simbiose ou a relación entre a dirección deportiva composta por Joan e supoño que polo seu irmão, que é un traballador máis de Club Deportivo Alenteiro, outro día estaba outra vez en Pasarón, Jorge Cuesta, pois é totalmente nula, e como vos dixen antes, cando falábamos, creo que cando empece febreiro ou está Jorge Cuesta neste barco ou está Joan. Creo que vais a tensar a corda de alguna maneira, e creo que a cousa está bastante temblorosa nese aspecto. E iso todo o que vos tiña que contar, creo que non me esquezo de nada, que non é pouco. Que vos pareceron? Que foi un cúmulo de... Sí, eu iba a decir que me estaba enterando ahora por primeira vez dunha gran porcentaxe destas cousas, digamos. O de... Por orde, non? Creo que empezaches con de Camargo, penso. Pois de Camargo, máis alá da opinión que poida ter a afición, que poidamos ter nós, que poidan ter, ao final, pois, como a todo, non? As opinións son como os cus, cada un ten o seu ou ten a súa. O que non pode ser é que un xogador lle falta o respeto aos seus compañeiros. Para min, digamos, dentro do mundo do fútbol hai un código que penso que debe ser inquebrantable, que é, digamos, que o vestuario é sagrado, é o primeiro, é o primordial para que funcione. Por vestiario non só me refiro aos xogadores como tal, que obviamente van a ter a súa piña máis pecha, máis próxima, pero tamén conto o corpo técnico e tamén conto, pois, digamos, a diferentes estamentos. Pero especialmente corpo técnico e xogadores, digamos, eso, teñen que ir todas a unha. Eu, polo que me consta, non era ou non sabía desto que comentaba Milito, de que se lle deu a oportunidade de disculparse diante de todos e realmente pois se rexeitou, pero sí que me consta que hai unha serie de faltas de respeto aos propios xogadores con anterioridade que non trascenderon de forma pública, que non sei se van trascender ou non, dame igual, realmente o que non pode ser, visto lo visto, tendo en conta todas estas situacións, é que William de Camargo poida xogar un minuto máis que a elástica de Clube Deportivo Alenteiro. Eso, pois, obviamente, o vestuario é sagrado e o primordial. Despois, no tocante o tema do fisio, pois realmente non... Carlos, antes de que acabes co tema de William, agora que eu pensei, non te chama a atención de que por parte do clube, que, bueno, a mí non me chama a atención polo tema de que últimamente non hai postura, non, do clube, non, por así decirlo, non hai alguén que salga a falar ou diga algo, algún comunicado. Non extrañas un pouco, mellor, pois un comunicado do clube respecto co tema William, porque creo que, non sei, debería de ser necesario. Sí e non, digamos... Depende de como se interprete. No, refiérome que quizáis a gota que colmou o vaso
foi a súa expulsión contra o Clube Deportivo Lugo, digamos. Obviamente, pois, como a todas as cousas, eso non foi o... Si só houvese pasado eso ao largo da temporada, pois eso non sería suficiente como para que fose o detonante, pero o vaso xa estaba cheo, ou estaba prácticamente cheo, e eso fixo rebordalo. Depende de como se interprete esa expulsión, pois podese facer comunicado ou non. Eu penso que é algo que se debe xestionar de forma interna, e penso que Cuesta actúa ben nese aspecto, darlle oportunidade para disculparse diante de quen se ten que disculpar, que son os compañeiros de equipo que non se lles pode faltar o respeto desa forma. Entón, pois, bueno, William chegou aquí nas circunstancias que todos sabemos ou todos podemos intuir, non? Digamos, un protegido da Joan Farias, da dirección deportiva, e realmente, pois, pasa por Clube Deportivo Orenteiro, e xa falo en pasado porque realmente desexo que non continúe no equipo, pois pasa con máis pena que gloria. Realmente non. Nada máis que comentar nese aspecto. O dos fisios desconocía por completo aos convenios que tiñen ou deixaron de ter este ano. E no tema do campo, pois sí que está peor que o ano pasado, pero bueno, como se suele decir, como é a frase, mal de muchos consuelo de tontos, non? Pasaron, penso que está peor, o Couto penso que está peor, non parece que estea sendo un inverno agradable para os campos de erva natural en Galicia. Obviamente, se non se trata, se non se cuida o noso, pois non vai mellorar. Facer un apaño, facer un remendo, poñer 2 parches non vai mellorar a situación, ni moito menos, pero sí que penso que está sendo un inverno, foi un outoño, un inverno complicado, digamos, para a xestión dos campos de erva natural. Pero tamén desconocía que realmente non se estaba tratando co mimo co que se estaba facendo anteriormente. Así que, como dixen antes, para min todas estas noticias son novas para min. Novas dentro das novas, por así decirlo. Sí, eso mismo. Vale, bueno, Darío, tamén me gustaría saber a tua opinión. Non sei, se queredes, a ver, eu de fichaxes, a verdade que sei que hasta que salga máis xente non vai entrar ninguén. Non sei, sonaba onte un xogador chileno, que ahora mismo non me recordo do nome, está no Huesca, que tamén Ángel Cazurro vinculaba con... Falando antes de movernos para fichajes, quería preguntarche, Aguza, diste que, bueno, imagino que con conocimiento de causa que pide salir él continuaba lesionado ou xa recuperado ou en proceso de recuperación ou como é un pouco a situación de Aguza? Estaba en proceso de recuperación. Non sei se ainda estaba de baixa médica nese momento. A verdade que é algo que non me cerciorei de preguntar nin de comprobar, pero sí que estaba nese proceso de recuperación, non? Debíanlle de quedar moi pouco ao bo da Aguza, se unha semana ou 2. A mí, polo que me contan, a situación da Aguza foi moi desagradable, no sentido de que pide salir porque está moi agobiado, porque está nunha situación que non está cómodo, non se sinte ben, chámalle maneira de funcionar, chámalle ambiente enrarecido, chámalle como queiras, non? Pero el di que non aguanta máis esta situación, que non está conforme, que non está cómodo, e que necesita marchar, e que renuncia ao que lle queda de sueldo, non? Por así decirlo. Porque a situación do Ochoa máis ou menos unha pode comprender, digamos, un xogador novo, un xogador que pois terá os seus obxectivos, as súas ambicións a título personal, e o mellor pois el cando viña para aquí en calidade de cedido, pois contaba con disputar máis minutos dos que realmente estaba disputando, porque quitando Castilla, no que xogou de titular pola indisposición de Mingo, pois realmente o seu papel foi máis de revulsivo e máis xogando fora de posición, quizás, non? Xogando un pouco máis que Don Bando e tal, e o mellor pois tiña outra idea, pero da Aguza sí que debe haber algo máis, digamos, oscuro, algo máis, digamos, que motive esta situación, porque, bueno, históricamente non, os xogadores lesionados en Clube Deportivo Orenteiro, pois sempre houve un trato, non vou decir preferencial, pero sí que un trato cordial. Recordo ahora, por exemplo, váxeme olvidar nomes, pero recordo, por exemplo, Curros Riveló, recordo, por exemplo, ahora en plantilla Iván Muñoz ou mismo Nacho Ramón, por xogadores con lesións graves que realmente pois
ofreceronse un contrato e optaron por seguir en Clube Deportivo Arenteiro, obviamente co contrato firmado. Así que a situación de Aguza sí que é rara e imagino que será un deses casos que ata que o xogador decida falar, si é que fala en público, ao final, pois realmente non saberemos ou non conoceremos polo menos a súa versión da historia, pero a priori sí que bueno, penso que hai que ser reservados, non? Que análise que podamos facer desto, porque parece unha situación complicada e unha situación na que pasan cousas que, polo menos vistas desde a parte de Aguza, pois fanlle tomar a decisión de que o mellor é abandonar a disciplina. Sí, sobre este tema de salidas hai que apuntar que eu, e xa o puxemos no bar La Cantina, diría que o mellor pois non serían as últimas, vale? É dicir, hai opcións de que algún xogador máis de Clube Deportivo Arenteiro pois abandone o equipo nestes, non falo dos pois xogadores que están na rampa de saída, non, por parte do clube, por todos latente, tanto Garrote na región tamén o comentaba, o casos de William de Camargo, casos de Julen John, bueno, casos concretos, non, de xogadores que o clube sí que lle busca saída, pero non, xogadores incluso con máis estatus, con mellor poderían sair, vale? Darío, gustaríame eso, que me opinara sobre isto para irnos xa definitivamente o tema do mercado e acabar o programa de hoxe. Un pouco máis que añadir, non? Veremos como trascenden as próximas semanas en Club Deportivo Arenteiro e, sobre todo, como comentaste no momento, Melito, veremos como trascende unha vez pechado o mercado todo este tema William de Camargo, bueno, pois todo ese run que hai alrededor do Club Deportivo Arenteiro, desas non sei chamarlle despedidas ou, bueno, ausencias ou Sí. bueno, eses movementos, no, en clave Arenteiro e a ver, creo que agora o clube entendo que, por exemplo, o tema William de Camargo, o clube non está sacando nada precisamente para non perxudicarse no mercado e creo que ao pasar o mercado de inverno que vai haber movimento nese sentido. Pode ser. Bueno, non sei se queres comentar algo máis desto, Carlos, pero senón vámonos ao tema do mercado. Tema do mercado sí, que, bueno, a parte desta alta que dimos eso a tarde, eu, a parte deste xogador chileno que vos comentei do Huesca, que un xogador que poden ver que xoga como de atacante de extremo dereito, zurdo, a pé trocado, un xogador moi novo, tan só 20 anos, que disputou o último Mundial Sub-20, bueno, que falan de que vai salir cedido, falaban de Sevilla Atlético, falaban de Unionistas e falaban do propio Arenteiro. Que teño aí o nome apuntado no móvil, ahora non o podo ver, senón de memoria non me lembro. Pero bueno, subiremos algo, se queredes despois ou acabar o programa. En baixa, pois un pouco que vos... porque está valendo o chat, vais nos ir, por eso quería responder as preguntas ahora. Pregunta Óscar, ou mellor pregunta primeiro de Garri 25, como está Yacer? Pois a noticia que deron foi que quedou en observación despois do partido, seguramente por unha conmoción cerebral ou digamos algo a nivel, digamos, pois eso, dun golpe na cabeza, pero creemos que está ben, non houve máis comunicados e Yacer, pois, contamos con el para que este disponible para o seguinte partido. Pregunta tamén David se sabemos algo de Solís. Pois Solís, penso que xa non é parte da disciplina do Club Deportivo Arenteiro desde hai un mes ou un mes e medio, polo menos. Digamos, non é parte da disciplina que xa non ten ficha como xogador de Club Deportivo Arenteiro. Os motivos, pois, imaginamos que relacionados ca lesión ca que veu, digamos, cedido ou ca que saliu do Andorra, se mal non recordo, verdad? E despois pregunta Óscar se sabe algo do proceso de conversión á Sociedade Anónima Deportiva ou dos icónicos 1,3 millóns de euros. Pois seguro, pois o único que podo dicir é Milito. Obviamente vai ter máis información que a min. Pois o Cartagena sigue metido, digamos, non? Por H ou por B, esta incorporación que anunciamos agora, a Chuga, pois sigue aí o tema latente, vemos que sigue habendo un intercambio de pezas, de xogadores, eu non sei nada máis, pero supoño que tampouco é o momento agora para
poñerse a elaborar desto con... Digo que non é o momento porque hai un mercado de fichaxes e algo así, e seguramente desde dentro de Club Deportivo Arenteiro tampouco é algo que estean considerando ahora de forma activa. Digo por eso que non é o momento de falar. Sí, non é algo prioritario, a verdade. É eso mesmo, non me salía a forma de expresar, non é algo prioritario. Neste momento supoño que se falará en algún momento. E comenta Peña que Camargo está fora, que non é pregunta, é unha afirmación. Así que supoño que falará tamén con conocimiento de causa e en base ao que comentaches tú antes. Oiches, eu non vou a desmentir unha información do Gran Peñarol, eso xa xo digo dende xa. Eso seguro que é así. Despois, decir do tema Rivas... Ibas falar baixas, pero sí. Sí, pero bueno, para facer un detalle, non así simplemente para matar a curiosidade, parece que se están intentando achegar outra vez as Rivas, non? Outra vez, que haxa outra vez esa boa... non sei, esa boa sintonía, non? Por así decirlo, que non me sale a palabra. Pero, bueno, parece que están intentando. Non sei o que vai pasar, pero semella que outra vez querense aproximar. Tema de baixas, o que comentábamos, non? Hai xogadores que se lle busca salida, como o caso de Julen John, como é o caso de William. Creo que Adilson é outro dos que vai te sorprender, Carlos, pero outro dos xogadores que xa sabía que ali iba a ser a atracción. Outro dos xogadores que se houbera oportunidade para que saliría, pero bueno, aí vexo máis complexo, non? De que poida salir o xogador africano. Creo que non me esquecen ninguén por aí. Tema Dani Romero, que non o comentamos, ou non o comentamos moito, pasamos por alto. Sabemos se perdona soldo ou non? Sí, creo que sí. Polo que eu sei, el vaise a Bosnia cobrando moitos cartos ata final de temporada, firma ata agosto, ali en Bosnia acaba a Liga en agosto. A cantidade de cartos que vai recibir no conxunto bosnio vai ser unha cifra bastante interesante, máis do que percibía o millón. Unha bastante morterada, sí. Pero unha cifra moi próxima ao que podía gañar en Arenteiro en todo o ano. Entón, eu entendo que houve acordo, non, entre as partes para deixalo libre porque pudera firmar polo clube bosnio, así que toda a sorte do mundo para Dani Romero. Escollín mal a profesión, Milito. Eu tamén escollín mal. Bueno, non sei se tú, Darío, tes algún rumor máis, algunha cousiña, non tes nada por aí. Bueno, pois eu penso que creo que vos contei todo. Falar dos outros dous equipos moi rapidamente, senior do clube, tanto o B como as rapazas perderon, o Arenteiro B, promesas, na casa do Moreira, se non me falla a memoria, por 2-1 fora da casa, quedase en mitad de táboa con 21 puntos, se non recordo mal, aí nin arre nin xo, e as rapazas perderon no derbi provincial na casa do Rosalía por 3-1, fai máis líder o Rosalía, e bueno, Arenteiro sigue aí en mitad de táboa, facendo unha campaña máis que digna das rapazas nesta nova competición. A partir de aí, toda a sorte do mundo pos dous. O dito, temos un partido importante o sábado, creo que hai un bus onde se pode anotar a xente para ir a Ferrolterra. Entradas salían hoxe que nos poñen as entradas para a zona de visitante, sector 10 e 11, se non me equivoco, a 15 euros para a afición do Arenteiro, así que agardo que o desplazamento a Ferrol sexa polo menos igual que o de Pontevedra. E por a miña parte, pouco máis que contar. Pois pola miña tampouco. Non sei se entonces pechamos o chiringuito, que vos parece. Creo que foi un programa bastante completiño. Moi completo. Non recordo un programa tan completo en moito tempo, verdade? Deixei un pouco tocada a Carlos con ese último toqueciño, non? Non o esperaba tampouco. A ver, haberá que ver como será o mes. Non, o mercado pecha en febreiro, o 2 ou o 3. O 2, o día 2, lunes día 2 ás 11:59 da noite. Pois veremos. Veremos a ver que pasa. Bueno, pois nada, un placer estar con vos, un placer como cada semana estar con toda a xente do Bar da Cantina. Verémonos o sábado en Ferrol
E verémonos a semana que ven por aquí, Milito, donde, como sempre. Na cantina, amigos. Gracias. Hasta luego. Chao.